Saúdos, esta edición de Soltando Estacha, o programa semanal da Liga Galega de Traiñeiras Trofeo Xunta de Galicia, iniciámola na sexta bandeira Círculo Cultural Deportivo Cesantes, concello de Redondela. Novena xornada da Liga A, que recuperou a normalidade e contou coas súas 12 embarcacións. A regata tivo que disputarse en formato contrarreloxo por un contratempo de última hora e as traiñeiras foron competindo en quendas de 4. Salgado Perillo era a primeira en arrancar. Os de Oleiros volvían a acción tras perderse as dúas anteriores xornadas por mor da Covid. A continuación comezou a remar muros. O orde de saída estableceuse en sentido inverso á clasificación xeral, polo que Esteirana e 2 minutos despois Rianxo foron as últimas en activarse nesta primeira quenda. Corrido de 4 longos e a primeira referencia a metade da regata marcaba Salgado Perillo. O crono da Santa Olalla rebaixárono paulatinamente as outras 3 embarcacións, con Rianxo asinando por 19 segundos de diferenza o mellor tempo. Neste fermoso campo, coa illa de San Simón a un costado e coa ponte de Rande ao fondo, entraba Salgado Perillo na liña de meta. O seu crono rebaixou no muros e Esteirana situouse momentaneamente primeira ata que chegou Rianxo. O conxunto local Cesantes Rodavigo encargouse de abrir a segunda quenda de saídas. Despois dos anfitrións, puxéronse en marcha Vilaxoán, 2 minutos máis tarde Puebla e por último Mera. Dúas destas 4 traiñeiras lograron mellorar o tempo de Rianxo. Non o conseguiron Cesantes nin Vilaxoán. Houbo que agardar a entrada en meta de Puebla para que houbera cambio no primeiro posto e de inmediato desbancou na Mera. 20 minutos e 20 segundos para os de Oleiros, que poñan o listón moi alto para os equipos da quenda de honra. A filial de Cabo da Cruz e Mecos daban inicio a última serie que completaban Bueu de Carsa e a líder San Bertolomeu Oversea. Finalizaba Cabo ocupando a sétima posición, Mecos foi quinta e na loita pola victoria, segundo posto para Bueu, que se quedou a 7 segundos de San Bertolomeu Oversea. Sétima bandeira da temporada para Meira, que remando na súa ría consolidou a súa condición de líder. O problema do equipo deste ano é que foi que empezamos ben e tal, pero despois tuvemos 3 baixas importantes por lesións. Despois foi cando veu do Covid e volvemos a ter outras 3 baixas. E aparte os 15 días que botamos parados, todos na casa, porque non podemos adestrar solo en terra, non podemos salir ao mar. E iso si deu-nos un paso atrás moi importante. A verdad que moi contentos porque despois de haber quedado segundo no Campeonato de España, pois tiñamos ganas de resarcirnos e ganar esta regata e sobre todo seguir poñendo terra de por medio na Liga con Bueu, que é o noso máximo rival, claro. Clasificación da bandeira de Cesantes coa vitoria de San Bertolomeu por diante de Bueu, terceiro posto para Mera. Na xeral, 6 puntos de vantaxe para líder. Mecos mantense terceira. O sábado foi unha xornada de contrarreloxos e a quinta bandeira concello de Cedeira tamén se disputou no formato individual. Estaba a xornada da Liga B, na que non puideron competir ou atoparse confinadas as súas tripulacións nin a Megrove, nin a segunda clasificada na xeral Narón. Regresaba Chapela tras remar nun dos campos de regatas máis espectaculares da Liga. A primeira das dúas quendas abriuna a Cabana Ferrol. Fíxense que picado estaba o mar. E a seguinte en iniciar o combate coas ondas foi a filial de Puebla. De seguido comparecía Castropol e as saídas da primeira quenda pechou nas Virse da Guía. A segunda Ceaboga, a Cabana marcou un tempo intermedio que Puebla bateu en 2 segundos e Castropol en 22. O rexistro dos asturianos meteulle un bocado de 9 segundos Virse da Guía. Despois de sufrir e gozar co mar de fondo, alcanzaban as boias de metas 4 embarcacións, con Virse da Guía dominando con autoridade. O público gustou outra ración de abraiantes empopadas, cunha segunda e última quenda na que comparecían Chapela, a filial de San Bertolomeu Oversea e Vila de Cangas, antes de que o fixera a embarcación local Cedeira. Por último, lucindo a camisola amarela, tomaba saída Mugardos. O remate dos 2 primeiros longos, Chapela non podía coa referencia que establecera Virse da Guía. O tempo dos vigueses si que o melloraron as outras 4 traiñeiras, comezando pola filial de Meira. La de Cangas colocabas en cabeza ata que chegou Cedeira a segunda virada e finalmente era Mugardos a máis rápida nesa Ceaboga. Concluía Chapela, que sería sétima, San Bertolomeu Oversea quedaría o terceiro posto, cuarta quedaría Vila de Cangas,
segunda posición na súa bandeira para Cedeira e Mugardos facíase coa vitoria. Venceu a Bestarruza por 29 segundos de marxe, conservando a súa camisola amarela de líder. Queremos centrarnos en tratar de seguir mellorando e de facer o noso para intentar loitar ya a Mugardos e Narón, pois polo menos intentar gañar unha bandeira. É a primeira regata que temos así de mar, con ola grande de mar de fondo, e fora estaba bastante sucio, entón había bastante rebote e tal, bueno, había que apañarse bastante. Clasificación da regata con Mugardos primeira, Cedeira segunda e San Bertolameu terceira, na xeral, a Narón aplicouse a súa media de puntos o non poder participar e continuaba segunda a un punto de Mugardos. As augas de Rianxo acolleron o domingo a primeira bandeira traiñeiras feminina LGT 2021. Tras aparentes e anterior fin de semana, o trofeo Xunta de Galicia de Mulleres celebrou a súa séptima xornada. As remeiras preparábanse para unha regata que si se puido disputar en liña. Participaron as 8 embarcacións da Liga Femenina e esa foi a mellor nova porque supuxo a reaparición de Rianxo e Salgado Perillo despois de perderse a anterior xornada debido a incidencias coa COVID. Unha vez cumprido co protocolo sanitario, as traiñeiras atopáronse cun mar calmo. Regata de potencia e velocidade que arrancou con Puebla, Mugardos, Ribeira e a local Rianxo, medindo forzas na primeira quenda. A afección do equipo anfitrión vibrou cun derbi do Barbanza, no que Rianxo e Ribeira viraban a par a metade do percorrido. Igualdade máxima por diante de Mugardos, que marchaba terceira, e Puebla cuarta. No terceiro longo, Ribeira decantou o pulso pola vitoria para o seu lado. O equipo do Club Náutico Ribeirense impúxose por 15 segundos sobre Rianxo. Non houbo variacións nos outros dos postos, con Mugardos entrando por diante de Puebla. A segunda serie, coas 4 primeiras da xeral, serviu a líder Cabo da Cruz para dar un importante paso no seu obxectivo de revalidar título. As de Boiro conseguiron a vitoria con dobre valor, porque detrás delas cruzou a liña de meta Tirán Pereira, mentres que a segunda clasificada na Liga, Chapela, só puido ser terceira. Cuarta posición nesta serie na regata para Salgado Perillo, Mallota Amarelo, agora con 4 puntos de vantaxe para Cabo, que en Rianxo conquistou a súa quinta bandeira deste curso. A verdade é que un pouco dura, sobre todo no primeiro e no segundo longo. Comezamos con moitas paladas e moita velocidade no barco, pedía calma e non supimos dala. Entón, pois causounos bastante cansancio nos primeiros longos, pero logo xa bastante mellor. Pois eu creo que a clave foi ter cabeza, xa que viñemos dunha fin de semana pasada que non tivemos regata, estaba en Chapela, que tiña moitas ganas de competir, Perillo, que ten moitas ganas de luchar e ganar máis bandeiras, e bueno, eu creo que a clave foi esa, ter cabeza e saber aguantar durante toda a regata. Clasificación da regata co triunfo de Cabo, o segundo posto de Tirán Pereira e o terceiro de Chapela. Na xeral, as de Boiro son máis líderes, Tirán achégase a Salgado Perillo na loita pola terceira praza. Para rematar o repaso a fin de semana, saímos de territorio galego. 33ª bandeira Princesa de Asturias, única cita da temporada que ten lugar fora da nosa comunidade. En Castropol, en fronte de Ribadeo, deronse tantas sorpresas na novena xornada da Liga B que incluso se fixo co liderado unha traiñeira que non participou. Así de paradoxal resultou acontecido na Ría do Eo, onde o conxunto anfitrión compartiu a quenda inicial coa Cabana de Ferrol e a filial de Puebla. 4 longos e dende o principio Castropol distanciouse das outras dúas embarcacións. Viraban os asturianos na segunda ciaboga con 25 segundos de vantaxe sobre os da Pobra do Caramiñal, mentres que os ferroláns ían terceiros. Castropol non desaproveitou o factor campo e presentou a súa candidatura a acabar moi arriba na clasificación. Puebla entrou segunda, a Cabana terceira. Por mor das ausencias de Amegrove e Narón, tamén houbo 3 traiñeiras nas outras dúas quendas. Na intermedia, San Bertolameu Oversibe e Birse da Guía protagonizaron o gran duelo desta xornada. A segunda virada realizárona absolutamente igualadas por diante de Chapela. A mesma situación daríase o remate do terceiro longo e houbo que agardar ata os metros finais para coñecer o gañador. Desenlace o sprint con Meira superando os vigueses de Birse da Guía, pero sen mellorar o tempo de Castropol. Os locais mantíñanse primeiros antes da manga de honra. A líder Mugardos, vencedora o día anterior en Cedeira, non lle saiu nada. A crise da Bestarruza confirmouse no segundo xiro, polo que Cedeira pasaba por diante de Vila de Cangas. Na segunda parte da regata non variou esta situación. Cedeira conseguiu a primeira vitoria da súa historia na Liga Galega
Segunda Vila de Cangas e Mugardos, tras non mellorar o tempo de Castropol, perdeu o liderado porque Narón, sen poder remar, adiantou na Naseral. É a primeira vez na historia do clube que conseguimos unha bandeira. A verdade, este ano, gracias a Suso e a Sandra, o preparador físico e adestrador, dimos un pequeniño salto de calidade. Pois fixemos a mellor regata que pudemos, a verdad, porque quentando íbamos pola calle 4 tiñamos, bueno, bastantes boas velocidades e despois en regata non fomos capaces de ter ese nivel. Clasificación da bandeira princesa de Asturias co histórico triunfo de Cedeira por diante de Vila de Cangas e Castropol. Naseral, ao aplicarse a súa media de puntos, Narón é a nova líder. A competencia sempre fai agudizar el ingenio e crecer, pero bueno, ahora mismo somos os únicos representantes asturianos en ligas de traineras. Nosotros elegimos a Liga Galega por unha razón fundamental que é a proximidade e despois tamén por, digamos, afinidades e amistades de clubes que nos quedan máis cercanos a nosotros. O tema de proximidade. Para nosotros é un hándicap, está claro que ter que desplazarse todos os fines de semana, a maioría das regatas son na zona de Vigo e a Ría de Arousa, basicamente. Os remeros chegan a remar el sábado con 3 horas de viaje de autobús ou de furgoneta, o que non pode ser é unha excusa, porque a capacidade del remero non pode depender dun viaje de 3 horas, ten que estar máis allá. E despois, outro inconveniente é el tema económico, que nos sale bastante máis caro participar na liga a nosotros que a cualquier club galego, que os desplazamientos son moi reducidos. El remo es como mi vida, si a mí me quitan el remo yo no sé qué hacer, porque yo tengo una rutina marcada, salgo de clase, estudio un poco y tal y vengo para aquí. Y como me cambien eso, me matan. Bueno, esta temporada sobre todo la veo una temporada de aprendizaje y de empezar a formar otra vez una familia dentro del equipo que somos, porque hubo nuevas incorporaciones y somos una trainera muy joven y estamos pillándonos poco a poco y intentar mejorar cada día. Para seguir creciendo necesitamos lo mismo que necesitan el resto de clubes, entiendo. Apoyo institucional principalmente, del cual aquí en Castropol no nos podemos queixar. Apoyo de las empresas que quieran apostar por el deporte, un deporte sano, de equipo, que fomenta valores como el compañerismo, el esfuerzo, cousas que na sociedade actual pues quizás están un pouco olvidadas. Quería agradecer principalmente al Ayuntamiento de Castropol por todo el apoyo que nos da, que sempre está con nosotros e intentando mellorar e vendo como podemos seguir adelante, e despois as empresas que colaboran con nosotros, que levan años apoyándonos e confiando en nosotros e apoyando el deporte del remo.